Paisaxe, patrimonio, gastronomía, tradición e ti. En Galicia hai 313 concellos e queremos que os coñezas todos. O azar decide onde imos viaxar. Esta semana... Rairiz de Veiga! Queres ser a nosa guía? Chámanos ao 664 48 3419. Contigo no teu concello, no quen anda aí. Seguimos en directo no que anda aí. Rairiz de Veiga será o noso próximo destino e unha vez máis buscamos guía. Así que se algún veciño ou veciña se anima, chamen o programa que queremos que nos amosen o seu concello bonito. Queremos coñecelos todos, 313 concellos, e non imos deixar ningún sen visitar. E seguimos tamén en directo con Octavio Villazala, acompañado das súas cabriñas ananas, que cada vez teñen máis aceptación como mascota, Octavio. Cada vez teñen máis aceptación como mascotas porque cada vez sabemos máis sobre elas. Sabemos que son uns animales fermosísimos, que son pequeniños, que non dan a lata, que son sociables, que son gregarias, e entonces comunícanse entre elas, e por eso a xente, moitas veces, en vez de coller un canciño e en vez de adoptalo, pois colle unha cabritiña. Ela se ve ali no espello, ou no espello da cámara, e están falando, porque... Sí, porque a Blanquita contesta a Tamara, que é a súa Claro, mamá, porque Blanquita é... Mira, Tamara, queredes que vos conte a historia? Resulta que Irene... Sí, Irene traballa nun banco e resulta que é unha rapaza urbana. Pero dixo, eu quero unha cabra. E lle dixeron, cabra, estás ti abondo. Entonces, vamos a regalar un can. E trouxeronlle un can para o seu cumpleanos. Pero dixo, pero estades locos. Eu quero unha cabra. Unha cabra. Donde está Tamara? E trouxeronlle a Tamara. Tamara está aquí. As cabras ananas tamén tiran o monte? As cabras ananas tiran ao monte, pero gustalle moito estar no sofá, gustalle moito estar entre xente e gustalle moito inda que estean, pero teñen que estar sempre acompañadas, mellor sempre dúas que en vez de unha. Ou seja, dúas cabras na casa máis a familia. Mais a familia que depende se están como cabras como na miña. Que sempre hai algunha cabra na familia tamén. Imos ver que características teñen, imos tamén repasar que condicións precisan, que cuidados. Se as queremos ter como mascotas, temos que facernos responsables. Penso que temos por aí, efectivamente. Mira, as súas características, contanos, Octavio. Bueno, pois primeiro, son pequeniñas, como vedes aí, teñen o pelaxe. Unha cousa importantísima, os machos non poden estar xuntos porque se poden pelexar. Ademais se pelexan, porque son territoriais e teñen unha barba por aquí adiante. Entonces, procurade non ter nunca dous machos. Viven aproximadamente sobre 10, 15 anos e adáptanse perfectamente a todas as mascotas, menos Tamara e Blanquita, que convivían con unha ovella e un ovello e aquelo era terrible. Non se levaban ben? Non se levaban nada ben, entonces tuveron que separalas. Pero poden estar con cans, con gatos... Poden estar con cans, con gatos, con cucarachas, con culebras, incluso hasta con xente de mal vivir. Son tolerantes, entón. Son tolerantes. Hai que chipealas como os cans. Hai que chipealas como os cans. Ahora les quitamos aquí isto para traelas aquí, pero despois sempre hai que chipealas. Hai que ter sempre chipeadas porque teñen que estar ter dentro do núcleo zoolóxico, que teñan as granxas, as pequenas explotacións agropecuarias, etc. Pero sempre hai que ter en conta que para telas ter dúas sempre, e ter un sitio que sea un sitio que é un poquinho grande, que poidan saltar, que poidan correr, que poidan estar entretidas, e sobre todo, como son gregarias, que quere decir isto? Que necesitan moito estar ca xente e estar con outros animais, pois lles gusta moito, non as podedes ter solas, porque se as tedes solas, temos un problema. Pódense deprimir. E que comen? Pois mira, comen heno, comen pienso se lles das, comen pan, heno de Pravia. Non sabemos se é de Pravia ou se de... O de Cambre, o de... Mais ben aquí de Curtis. Isto é de Curtis, máis ben son de Curtis. Perdón, dicías, heno... Decía, poden comer, por exemplo, cenorias, poden comer un pouquiño de as ervas que andan por aí polo pasto. Mira que pequerrechiñas esas que estamos vendo, claro, vense así, son ben riquiñas que saiban na casa que non quedan tan ananas, é dicir, que logo teñen un tamaño un poquinho máis mediano como estes exemplares que estamos vendo aquí, como Tamara e como Blanquita, para que a xente non pense que levan unha cousiña que cabe na palma dunha man e logo este animal medra e obviamente aí chegan os problemas moitas veces, hai que ser responsables. Claro, o máis importante é que teñamos un sitio para telas. Home, non sei eu, tendoas nun piso, non coñezo a ninguén que a teña nun piso, pero... Pois viamos unhas porque imaxes. iso é o que che preguntan, son traviesas? O sea, fan o cabra? Fan o cabra moitísimo. Bueno, Blanquita non vedes que non para. Ten 5 meses e claro, está na hora de estar xogando. Entonces, que pasa? Que quere estar ca súa mamá
que está aquí Tamara, e Tamara está cuidando dela, porque son animales gregarios, é dicir, eles sempre van ter ese vínculo unhas cas outras. Por qué? Porque necesitan unhas das outras. É unha cousa moi importante, sabedes a que lle teñen moitísimo medo? A que? O Ibi. A parcelaria. O que lle teñen moitísimo medo é o ouriño de león, perdón, de león, de lobo. Ah, de lobo. De león. Claro, sí, que se normal. utiliza precisamente, sí que se utiliza tamén para disuadir o xabarín e outras especies así. Non vos dixen que son originarias tanto do Nepal como de Senegal. Ai, pois igual sí que conviven con... É dicir, que poden ter unhas temperaturas altísimas no Senegal e poden ter unhas temperaturas baixísimas ali fora, no Nepal. É dicir, podes adaptar perfectamente a estar 5 grados baixo cero ou podes adaptar a estar a 25, a 30. Pero necesitan ter unha pedriña de sal. Por qué? Porque elas teñen un estómago, pero 4 compartimentos. 4? E esos 4 compartimentos fan que, cando estén, como as vacas son rumiantes, están por un sitio pasa, por outra remoe, por outra moe, pasa a auga, pasa o sal, e vaise formando que son as pelotiñas pequenas que decía antes a Tanes, que lle dixen... No, eu non dixen ti. Que era un petisco, non recomendamos, Temos que ter cuidado cos cornos, rascan no chanca as pezuñas, por exemplo, non son peligrosos. Non son nada perigosas. Volvo a repetir, son perigosos os machos uns cos outros, que hasta son simpáticos porque se pelexan. Cotan. Pero... Cortan entre eles. Pero, Dios mío, hazme poner a competencia. Un experto. Bueno, Octavio... Sí, señor. Este zoo ten moitísimo éxito, a xente quere saber cousas, temos consulta de WhatsApp, imos ver esta primeira consulta. Di, o meu can sempre foi moi sociable, pero agora cos cans máis grandes tira, tras achegarse para xogar, ponse moi agresivo, é un bulldog francés, ten 4 anos, e notollo dende hai uns meses que lle pode pasar. Bueno. É Rocío de Nigrán. Pois Rocío, como decía outro, calde a miña cámara. Rocío, é importante que saibas que con 4 anos o teu can é un can adulto, empeza a marcar o territorio, quere estar, quere decir, cas outras rapazas, cas outras femias, quere marcar ese territorio e quere marcar tamén o que vai ser a súa moza ou as súas mozas. Entonces, hai que ter moitísimo cuidado, pero vouche dar un consello grandísimo. Canto máis pequeno sea o can e canto máis grande sea o outro can, se te pos de acordo con un amigo, ceiba da correa, home, temos que ter un poquinho de cuidado neste caso, ti primeiro mira un poquinho como é o tema, pero o mellor é ceibalos, porque isto é como o que decía, agarrádeme que o mato. Pero cando soltabas... Pero que me agarres. Pero que agárrame, non che dixe que me agarraras. Entonces, deixeo para que el tamén, inda que lle den un revolcón, lle pode vir ben. Darlle un revolcón no xeito de que non lle traben, pero sí que é certo que estea tranquilo e que saiba como son as normas sociais. É dicir, cando ven unha persona, un can, e che dice guau, e como vas amarrado da correa e levas a túa dona detrás, a túa tutora, te dices, estás aí te crees moito. respaldado por mamá, pero así claro. Correcto, pero así que te soltan, dices, ti volveme a agarrar. Xa non se A mí isto molesta. sempre me pasou, a mí sempre me botan da consulta veterinaria porque os meus cans, cando estou eu presente, pórtanse fatal. Claro. E cando marcho son moito máis dóciles, pero como saben que está aí mamá sufrindo por eles, Cuidado. botanlle un drama que non... Eu son Eu consentidora teño un total. amigo que é dentista que dice que cando están os pais de antes que os rapaces son terribles, pero en canto se marchan da consulta, Pois cos canciños pasa igual. Bueno, pois Rocío de Nigrán aí queda a túa resposta, pero temos máis consultas, Octavio, que tivemos que facer unha criba, non vexas a de xentiña que quería saber cousas. Imos coa seguinte, dinos así, dende hai un tempo escoito falar da erva para gatos, pero non estou segura de se mercala ou non. Que beneficios ten? Pode axudarlles a deixar de estragarme as plantas. Isto é Marta, de Burela. de Burela. A erva gatera, a mí non me funcionou, Bueno, vou vos explicar. A erva gateira realmente hai moitos veterinarios que opinan que sí, que pode ser boa e outras que non. Hai que ter moitísimo cuidado co pelo, por tanto hai que darlles malta. A malta é esa sustancia que fai que eles precisamente boten o pelo ao facer as deposicións e non teñan ningún problema. O tema da erva, se tedes erva fresquiña e erva que atopedes no xardín e que o gato saia por aí adiante, non pasa nada. Pero mercar erva para que o gato faga a mellor digestión, hai diferentes opinións, pero en xeral a xente opina, os profesionais da medicina, que non fai falla que tomen este tipo de erva. Todo o contrario, moitas veces indelles fai algún dano.
Bueno, pois aí queda a resposta tamén. Liñas abertas, por suposto, para que sigan vostedes mandando consultas, que Octavio pasa consulta cada martes no que anda aí con ese Octavio, pero agora chega o momento de que xoguemos nos un chisquiño. Vamos e sabedes aquí imos xogar, A aí que? me atento, Non sei. imos xogar o que